Jamendo.com. A través da obra de Pondal faremos un percorrido por diversos lugares da Costa da Morte. O autor do Himno Galego deixou pegada de numerosos topónimos da zona ao longo de toda a súa obra. Aquí van algúns deses exemplos. Eu nacín cabo pinal espeso, eu nacín na pequena Ponteceso. Versos que fan referencia á miña vila natal. Un pequeno exemplo da importancia que tivo miña obra á terra que vin nacer. O meu pobo natal está cheo de paisaxes e monumentos igual que todas as comarcas de Bergantiños, Soneira e Fisterra. E ti, campana do Anllóns, que vagamente tocando derramas nos corazóns un bálsamo triste e brando de pasadas ilusións. Os meus poemas fan referencia a lugares cercanos como a igrexa de San Fins de Anllóns e as súas campás, que teñen un protagonismo claro na miña obra pola súa maxestuosa melodía. Jamendo.com. Penedos de Pasarela. Cando vos vexo, Penedos, suspiro de amor por ella. Jamendo.com. Este poema, composto só por tres versos, fala das espectaculares rochas de caprichosas formas nos montes dos concellos de Laxe e Vimianzo. Rochas que espertan a fascinación de quenes as contemplan. Ten ao seu lado dereito o elmo dourado do genil, o escudo de doura lanza donde o sol soía ferir. De novo fago referencia aos dólmens, neste caso ao da Piosa en Zas. A mitoloxía tamén está presente na miña obra a través do mítico guerreiro Brandomil, guerreiro celta que morreu enfrentándose aos romanos. E despois a neniña, o que fose ou tornase ou velo desde lonxe, indo pa Gandra adiante, sempre lendo escambra o dolmen de Dombate. Nos queixumes dos pinos fago referencia á praia de Nemiña de Muxía, lembrando os meus traxectos escolares dende Ponteceso a este máximo lugar. No medio da viaxe queda Dombate, monumento clave da historia do noso país. Jamendo.com. Non preguntes por que causa, o fero mar desfigura, co eterno e duro combate de nariga a ruda punta. Ocasión fago referencia a outro municipio de Bergantiños, Malpica e Punta Nariga, un lugar testemuña do paso de navegantes que surcan os mares da Costa da Morte. Esperemos que a través da obra de Pondal coñeceses un pouco máis esta parte da nosa Galicia, a Costa da Morte, chea de patrimonio e natureza, e berce de grandes escritores.